Seguimos na parte traseira da excavación con Xurxo, que parece que aquí o entullo non se acaba, non? Sí, hai días que é mellor non levantarse da cama porque é criminal. Sí, a verdade é que estamos un pouco desesperados. Bueno, sabedes, aquí salvamos un metriño bastante bon de cachote, pedras así de grande tamaño. E parece que non remata, nos pensábamos que igual aparecía así xa, pois eso, o antigo que chamamos o nivel de ocupación da estrutura, pero bueno, estamos empezando a aparecer o que é o sustrato rochoso, é dicir, a rocha granítica que ocupa todo este monte, e isto non se dá acabado, entonces, bueno, a ver, intentaremos darlle caña ahora. Canto tempo levades excavando xa nesta zona? Pois eu xa nin recordo, levamos 2 fins de semana xa, sí. 3. Bueno, sí, realmente 3 fins de semana, sí.